Tío, pero onde se meteu todo o mundo, Dios mío, de verdad. Levamos 4 horas dando voltas polo aeropuerto e isto está máis parado que o estrecho de Hormuz. Madre del amor hermoso. É que non sei para que viñamos 6 horas antes do embarque. Non entendo. Teño unha fame ahora que non me importaría que me atracaran ahora mismo na cafetería do aeropuerto. Porque clavan a Dios, por unha pulguita destas de jamón, que cobranche tanto como unha salpicón de marisco na de Pepe Solla. La vía. Aquí hasta non hai un triste guardia de seguridade para preguntarlle, verdad? Vamos pa a pista, que igual xa están todos no avión a nós aquí facendo parco. Bótalle, tócalle, toca abaixo. E botar basto outra vez. Estás vendo que eu non teño basto e ti sigue dando ao basto. Non dixe que botei o 3 de basto, xa que non teño bastos, José Luis. Estás tonto. Estás me vendo que estou tocando o basto. Olha. Tócame. E agora toca la copa. Ahora non te levanto e non toca la copa. Home, non me jodas, está todo. Arrastra. Hola. Abra o basto. Tu tocou o basto abaixo. Para que tocas o basto por arriba? Hola, perdón. Hola, moi buenas. Que tal? Mira, saberían dicirme onde se colle o avión para ir a Benidorm? Señora, este aeropuerto está pechado por obras, Pero que están facéndolo? Joder, que estamos facendo? Xogando ao tute, que estamos facendo? No. Toca o basto. Ese, a chica está toda, a chica está a sota, a chica está a sete, a chica está todo. Pregunto das obras. Toca basto. Basto non dá para gasto. Aí está. De que son as Ter obras? bastos. Hola? E agora tes o cabalo de bastos. Non botas antes o cabalo de bastos. Dígame. De que son as obras? Son, están botando acelgas, non te jode? Que lle parece? Estamos asfaltando a pista. Já levamos unha semana. Ah, bueno, A pois... copa baixa, a copa... Si xa levan unha semana xa estarán acabando. Canto lle quedará? 2 horas, máis ou menos? E tú tiñas copas e non xogas o basto antes. O sea, tes copas e non xogas. A culpa non é miña, dígame, señor. Digo que si xa levan aquí toda a semana, xa lle quedará pouco, esperamos, non? Porque lle queda 1 hora, como moito. Más ou menos, un mes. Toca tú, se queres. A ver. Pero tanto Non tempo... lle subas á copa, para que lle subes á copa? Tanto tempo Se sei que lle necesito... subes á copa, xe sei que non che queda máis. Dígame. Tanto tempo necesitan para asfaltar unha pista? Que va, a pista para pasado mañá está lista. O pasa é que vaise cobrar tanto que hai que botar moito tempo. Entende? Sabe como lle digo? Isto é como cando vai usted ao taller, para o cambio de aceite, que lle cobran 300 euros, que lle digo, é que leva 1 hora, leva 10 minutos. Pero para cobrarlle tanto hai que facer que dure a obra. Somos moitos a roubar. Tócame a espada. E non poderían apurar un pouco? Non lle subes ao 6 de espadas? Non lle subes ao 6 de espadas? Joder. Dígame, señor, perdón. Que si poden apurar un pouco É que non podemos facer nada porque estamos atados de pies e manos. Estamos parados porque estamos esperando, temos que esperar polo camión do englomerado. E por que Non se ríen que é englomerado porque son englomerados Antonio. Vale. E entonces, mentras non veña o camión do englomerado, estamos atados de pies e E manos. por que non ven o camión do englomerado? Porque o camión de englomerado está na planta de englomerado esperando que carguen o englomerado. E por que non fixeron e non cargaron o aglomerado? Porque os da planta de englomerado están esperando que chegue a grava para facer o englomerado.
Xoga un basto. Xoga o rei. E agora que fago? Que fago agora? Non lle subes ao rei de basto. Podeme atender, por favor? Ahora tes o cabalo de copas. Anga, toma polo que está. Dígame. Que vou con meus pais a Benidorm. Esta é a viaxe da súa vida. Comprei o viaxe porque levan 40 anos traballando e ben o merecen. Vaya, que pena, me dá. Sí. Ves, señor, que van a Benidorm a secar, ¿no? Normal. Pobres. Xa se ve que ela traballou moito, el menos. Que lle iba a dicir? Traballaron Pois, o os sea dous. que regaloulle usted, que bonito detalle, regaloulle usted o viaxe a Benidorm a seus pais, Comprei os billetes. os billetes, pagaron eles, Pero eu comprei os. Usted é tola, pero non é tola de Sí. todo. Vale. Sí. Mire, a min... Eu digolle o que faría eu. Eu falaría que a compañía, a ver se a compañía lle devolve os cartos. No, pero é que non. Ao mellor ten suerte, se é Ryanair son moi razonables. No, pero é que xa está todo pagado alá, está o hotel pagado, están as excursións pagadas, está o almorzo pagado, está todo. Hasta temos entradas para ir ver a María Jesús. Oh, María Jesús. María Jesús, joder. Non poñes a cara. Pajaritos a volar, María Jesús. María Jesús e su acordeón. No, sin él. Ah, non está co acordeón. Deixou o acordeón porque ahora vai iniciar unha carreira en solitario con Javi Maneiro, o dos Heredeiros da Cruz. Esa na esperaba, esta é peor que a de Ortiga con Pili Pampín, Sí. É terrible. Hombre. ¡Qué maravilla! María Jesús y acordeón, pajaritos a volar cuando acabas de nacer, tu colita de mover. Bueno, ten un... Sí. Que che vai dicir eu? Pregunte de todas maneiras, porque eu creo que están mandando os vuelos a Alvedro. Albedro. Alvedro. Eso, que é iso, o turrón? Eh? O turrón? O turrón é almendro. Alvedro. Ao aeropuerto Alvedro. A Coruña. Señora, a Coruña. Como a Coruña. Están desviando os vuelos de Santiago para Coruña. Pero como pa Coruña? Pero lá non había un aeropuerto en Galicia. Íbanos desviar a Vigo, pero se os desviaban para Vigo, a xente iba a ir ao Porto, que é máis barato. Entonces deronlle para arriba para Coruña. Pero é que meu pai a Coruña non vai. Aló? Desde que fallou o penalti Jukic, dixo que ali que non pisaba máis. Enfadouse muchísimo ese Eu día. as copas teño as seus, te velo? Teño as 70. Ouros. Cartas teño as seu. Bueno, señora, faga o que lle dé a gana, pero nós vamos, vale? Que? Veña, colle dos caspos e va. A onde van? A onde van? Nos acabamos, que son as 7, nos acabamos. Bueno, paramos de traballar ás 11, pero agora... Leva o chirro. Non ve que estamos recollendo a ferramenta. Levamos a ferramenta e... Pero... Se queda así. Venga. Pero a donde van? Vámonos. A donde van? A donde van? Nos acabamos de traballar, acabamos a jornada, vamos para casa. E donde viven? Nos vamos para Lalín. E podíanos levar? ¿Levar a dónde? A Lalín, con ustedes. Pero como a Lalín non iba para Benidorm. Xa, pero se ustedes van para Lalín queda un pouco máis cara hacia Benidorm. Entonces xa é un cacho que adiantamos, sabes? Verdad? Señora, voulle dicir unha cousa. É moi diferente a roupa de ir a Benidorm que a roupa de ir a Lalín. Xa yo digo sinceramente, como veis. Bueno, pero de paso que vai non lle costa traballo ningún deixarnos ali, non? Veña, vamos. Vaya, a mí dame igual. Vale. Vai levar tempo, Gracias, Quer dicir, chegar a Lalín logo se chega. Queda aquí de Santiago a media hora. Xa. Problema de chegar a Lalín. Sí. Que non sabes en que salida salir.
Hai tantas salidas. Eso é verdade, Tú chegas e pon la lin norte, dali a 20 kilómetros, la lin este, Sí, é dali a verdad. outros 20 kilómetros, la lin oeste, dali a outros 40 kilómetros, la lin este, pasas Orense e aínda pon la lin suroeste. É verdade, sí. Espera, papá, mamá, deixa. Sube, lévala tú a furgoneta, tú vas detrás. Métete aí. Papá, Métete aí, vello, métete aí. Mamá, cuidado, A maleta non pode levar en cabina, hai que facturala. Bueno. A maleta non a pode levar en cabina. Hombre, se o fai Ryanair tamén o fai huevo, o que pasa? aí vem. Bueno, pues nada. Esperen pouco. A furgoneta ten 2 portas de emergencia, vale? Calquera cousa, usted vai na emergencia. Abre, tírase, vale? Venga. Veña. Unha cousa, vamos... Veña, vamos, métase usted, ven diante comigo. Sí. Veña, vamos. Digo, porque a Benidorm usted no nos pode acercar, ¿no? Señora, nos vamos para Lalín. Xa. Como quere que yo diga? Como quere que a vaya a levar hasta Benidorm na furgoneta? Porque unha vez xa metidos en carretera, tanto lle ten ir a Lalín que levarnos a Benidorm, Que é sabe? imposible porque nós aínda vamos parar a tomar o churrasco en Bandeira. Entendo que lle digo. Vale. A ver, Sí. que non é moi bon churrasco, pero póñenche hasta que tú digas basta. E desde que dis basta, aínda traen outra ración. Xa sei. Así que, señora, sinto moito, pero non pode levar, vale? Vale. Digo yo sinceramente, no los voy a llevar a Benidorm, ¿vale? No hay más que hablar. Mamá, Ni... mamá, por favor. ¿Qué? Mamá, ¿qué? Pajaritos a volar. Pajaritos a bailar cuando acabas de nacer, tu colita es de mover, chin, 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 chin. Para un pajarito ser, este baile es de bailar y a todo el mundo alegrar. 11:24 minutos da noite, por favor, un aplauso para este matrimonio que vai para Benidorm. A ver se nos dá tempo de facer hoxe unha cousa que queríamos facer mañá e non nos deu tempo. A ver se nos dá tempo hoxe. Queremos facer un consultorio para que, porque Eva e eu temos máis estudios dos normales. Sí. Entonces, mandádenos as vosas consultas por audio de WhatsApp e nós resolvémolas. Ai, que fantasía. É como o consultorio de Berto, pero o consultorio de Roberto. Que ingenioso, ¿eh? Despois da publicidade, temos invitado tamén, está Patricia Pérez. Un anuncio vimos para lá, venga.